xa cheguín aquí. Bueno, acabo de flipar, o sea, que son de xa 25 personas aquí. Vou mirar de que falabades. Moi boa tarde, miña querida xentiña. Vou mirar de que estabades falando. Non vos fago falta para nada, non? Quero dicir, eu puño-vos o directo e xa vos arreglades. Xa mirades vos por vida, por facer. Moi boa tarde, Isabel, foi das primeiras que chegou, ola desde Santiago, María tamén, Nieves desde Vigo, que claro, ten que estar a presidenta, ten que estar. Que son esas coronas que aparecen? Alguén pode decirme? As coronas creo que son de xente que se suscribe ao canal de outra forma que non sei moi ben. É como, fai como categorías ou algo así. Ou a mellor son persoas que son esta semana as que máis ao mellor comentan, dan a like ou que comparten os vídeos ou así. Entón, pois, penso que é iso. Penso, que non o sei. Bueno, está a ver se di aquí alguén. Lleguei a tiempo. Chegastes Teyaki, pensei que era Terayaki. Chegastes a tempo porque eu tamén acabo de chegar, que si chegastes antes que min. Con dixirche que chegastes antes que min, xa che dixo eu que chegaste a tempo. Moi boa tardes a todos. Saludo para Lolo desde Oviedo. Adela desde Oviedo. Mañán doulle os teus saludos a Lolo, porque non sei se sabes, pero Lolo non vive aquí. Ela é unha muller independiente e vive a 10 kilómetros da miña casa, non vive aquí. Mañán, pois, irei a buscar, se non chove, porque se nublou de unha maneira que eu non sei se mañán choverá. Pero, bueno, chova ou non chove, eu vou a ir buscar porque temos moito traballo que facer na horta, porque levo toda a semana fora da casa a traballar fora. Moi boas tardes, tropa. Pilar, desde Guipúzcoa, ten os netos na casa, así que non sabe se vai a estar no directo. Intentará, pero... Vale, pois deixa o like. Porfa, dadelle o like, que iso sí que non costa nadiña de nada. Hola, Pilar, que tal? Bueno, non che dixo eu que estaban xa falando pachí, pachá. Claro, que iso é dai, pois aquí tamén se di, o sea, pachí, pachá, tamén se di aquí, con si, con xa, o sea, nin blanco, nin negro, ni fu, ni fa, algo así, non? Que guai. Esta semana tuvimos brumas, sirimiri, bueno, e levantou despois al mediodía, tamén aquí, bueno, Pilar, déixanos que ten os netos, hai que atender aos netos. Boas tardes, acabo de enterarme de que hai pepino limón. Escribiríalo ben, será pepino melón, porque se hai pepino limón, vamos a ter que mirar todos por el, porque eu non o sabía. De todos os xeitos, eu penso que prefiro o pepino melón, porque o pepino melón ainda é un pouquiño dulce. Non me quero imaginar a que sabe o pepino limón, de existir. Eu penso que estás dicindo o nombre mal, Estou a un clic de compralo, mirarei todo despois en diferido. Pepino limón, pois agora creaste unha necesidade de miralo. Como ves aquí, soltas eso, mavita, zas, e marchas, sin dicirnos nada máis. Ti detenida xa, detenida, esposada, che vou a detener eu. Pepito melón en vez de pepino. Pepino limón. Vou mirar se existe. No. Pepino limón, pois sí que existe. Me cago en todo. É unha curcubitácea, Non é como o pepino melón, o pepino melón é unha solanácea e fai arbusto perenne e acabo de mirar e é verdad que existe pepino limón, pero a flor é de curcubitácea, o sea, da mesma familia que as calabazas, as sandías, os melóns, hai no que plantar todos os anos, pero sí que existe pepino limón. Por dentro é moi parecido ao kiguano. Recordades o kiguano, que vos lo enseñen eu? A ver, sí. Vede, lo que é verde é como con sementes por dentro. Pero, joder, pois sí que existe. Ai, que nos enchemos de necesidades sin ter por qué.
Me cago na chispa, 15 euros, 4 semillas. Podo pasar sin el, non teño problema, mirade como é a planta. Curcubitácea, parecido a un pepino. Bueno, pois xa me diredes, madre mía, en Argentina se toma un montón o pepino limón. Vede a planta? É igualita que a dun pepinillo normal. Necesidades. Bueno, hai sementes moito máis baratas, tamén, acabo de mirar. Bueno, ai, Dios mío. Ide comprando. Ola, xentiña, mar falando en gallego, o sea, e que guai. Dou por feito que preguntas por pepino melón. Nieves, ti como a min, o sea, falastes como se estuvera no chat eu e como se falara eu, pero non, hai pepino limón. Boas comunidade, afillados, afilladas, bicos para todo o mundo, desde Amoedo, Pasos de Bordén. Boa tarde para todos, desde Buenos Aires. Hoxe vou xantar cocido galego que fixen onte con instruccións no meu vídeo. Ah, que guai! Verdas que cultivou a miña cuñada, etc. Salud. Oh, José Luis, pois xa nos dirás que tal, porque, a ver, estar lonxe da terriña, se é unha puñeta en Buenos Aires, é moi lonxe. Pero si podes comer o caldiño e seguistes as instruccións do meu vídeo, faime especial ilusión que me contes que tal saleu, que si che saleu rico. Moi boas tardes desde Arcade, hola Marga, que tal? Non esquecer os dedos, facedelle caso aquí á xente que 69 me gustas. Queredes facer o favor de darlle o me gusta? Porque senón eu tomo a miña infusión e deixo o canal aberto, pero non falo. Enfádome así, entón 70, bueno, vamos mellorando. Pero somos máis de 100 personas no directo, darlle ao me gusta, recordo que non costa nada, nin costa cartos, nin... é totalmente gratis. No, o pera melón xa o teño. Eu digo pepino limón. Mamita, acabasme de crear outra necesidade. Entón, pois, a ver, vamos a facer a selección de plantas raras en 2 por ano, porque a todo non podemos atender. Eu teño que seguir plantando as plantas de toda a vida, pero as novedades tamén me gustan. Este ano estamos co tomatillo violeta mexicano, que xa están as plantiñas bonitas e guapas, pero as necesidades de 2 en 2 solo, Moi boas tardes, hoxe chego a tempo, veciños para Lolo, Aurora, mañán xa llos dou, mañán farei algún vídeo ca abuelita Lolo. Hola Nusca, hola Beatriz, que tal? Moi boas tardes desde Marín. Boas tardes, poño as patacas todos os anos no mesmo sitio, sería bo cambiar de lugar, son de Cuntis. Rosa, sí, sería bo, pero tampouco é estritamente necesario si nese terreno que plantas entre patata e patata. A ver se me explico. Cando falamos de rotar os cultivos, dixímolo, a ver, hai moitísimos motivos polos cales teñas que facer unha rotación de cultivos ou non plantar sempre o mesmo tipo de planta no mesmo sitio. Os motivos, mira, poden ser para intentar evitar calquera tipo de plaga ou enfermedade. Non é o mesmo unha plaga que unha peste. Unha plaga é cando nos referimos a algún tipo de insecto que daña a planta, ou que a come, ou que lle come a salvia, ou que lle come as raíces, ou que usa o seu cañoto para introducir os seus ovos e cría nódulos. Cando falamos de peste, falamos de hongos, virus, bacterias, nemátodos, calquera tipo de enfermedade, digamos, invisible. Tamén está feita por animales microscópicos, pero invisibles, digamos, non? Mais ben, eso. E cando falamos dunha plaga, falamos de bichos, de insectos ou así. Cando queremos, por exemplo, ti imagínate que plantas sempre todos os anos no mesmo sitio repolos, e sempre che ten a mesma enfermedade a raíz, que é característica
precisamente das crucíferas, que son da familia das crucíferas, os repolos, o brécol, a coliflor, o pachoi, as coles, os coleiros, todo ese tipo de plantas son da mesma familia. Non vale de nada cambiar un repolo por unha coliflor ou por unha rabisa ou por os grelos ou porque son da mesma familia, entón non estás rotando nada. Estás poñendo plantas diferentes, pero son da mesma familia. Entón, se tes unha plaga ou unha peste nese sitio que lle ataca a esa familia de plantas, estás creando que cada ano haxa máis comunidade desa merda que tes aí, o sea, desa plaga, desa peste, tes que romper o ciclo. E o ciclo rómpelo plantando outra familia diferente de plantas, totalmente diferente. Teño pendiente facer un vídeo falándovos das familias máis principales, digamos, non? Das plantas, porque haberá aí, non sei, pode haber máis de 1000 máis de familias, de plantas. Pero aínda non vos dixen. Entón, claro, esta muller pregúntame das patacas. Cando falamos para rotar un cultivo, porque teñas unha peste ou teñas unha enfermedade na terra ou porque desgasta moito o terreno, o ideal para min alcanzar o top máis ideal de un terreno sería que non tivésemos que fertilizar ese terreno. Bueno, si fertilizar, pero non abonar, sin ter que botar abono ningún. Fertilizar solo con compost ben madurado, compost ou humus de lombriz ou humus a secas, non? Ainda que non sea de lombriz. Pero non ter que abonar. E que pasa se plantas sempre o mesmo tipo de planta? Que as plantas, dependendo da familia que sean, van a consumir un tipo de nutriente e os outros non os comen. Por exemplo, a familia de plantas das crucíferas, que son, por exemplo, o repolo, o brécol, a coliflor, a navicol, os coleiros, o pachoi, todos eses que son como de verdura, teñen unha demanda moi importante de calcio tamén, pero sobre todo de nitrógeno, porque o nitrógeno consigue que as follas sean grandes, consigue axudar que a planta teña máis verdor, fotosíntese, bueno, tamén o potasio e o fósforo, pero en menos cantidades. Entón, o que máis van a consumir é nitrógeno. E se ti plantas sempre a mesma planta, esa terra vai a quedar sin nitrógeno, pero vai haber unha acumulación dos nutrientes que esta planta non come, porque non os come, non os consume, non os necesita. Entón, aínda que ti aportes nitrógeno sempre aquí, a acumulación dos outros nutrientes vai a estar, porque non hai quen os coma. Entón, o ideal sería que rotásemos os cultivos para que a terra se fora desgastando en nutrientes equitativamente, sin que desgaste moito máis de uns que de outros. E iso conseguímoslo simplemente plantando familias diferentes de plantas. Pero, claro, no caso que me pregunta esta muller de si era bo non plantar as patatas no mesmo sitio, non é tan necesario, porque estou segura que ti plantas patacas. As patacas, bueno, dependendo de que tipo de pataca sea, poden botar na terra 3 meses ou 4 ou 5, non? Dependendo do tipo de patata, da clase. Entón, plántalas ao mellor unha vez ao ano, ou 2, ou todo máis 3 veces. Non sei cantas veces plantas as patatas ao ano, pero estou segura que tan pronto recolles unhas, xa non plantas, outras esperan uns meses. E en eses meses non volves a plantar patacas. Que plantas nese sitio? Ou deixalo a campo, que iso é maravilloso, o sea, deixar unha terra a campo é a maneira de que os nutrientes se equitativen, que se poñan como neutrales, volvense a equilibrar, non? Deixar a campo, sin deixar desnuda a terra. O mellor é deixar que as ervas malas fagan o seu traballo. Entón, non é necesario que teñas que buscar outro sitio para plantar as túas patatas, porque as patatas plantanse só unha vez ou 2 ao ano. Entón, non é tan necesario facer rotación de cultivo
en este caso. Toc, toc, se puede. Pase usted esta la cocina, señor Lador. Que se me quitare un bicho. Eu que ten de coller plantas silvestres e non lavalas. Teño bichos naquela. Non encuentro el sitio para dar al me gusta. Rosalía, tens de que pedir. Non tens por aí un fillo ou un neto ou un sobrinho? Ese sabe non facer todos. Dille, meu fillo, onde se dá aquí ao me gusta? Esa te explican. Moi difícil non é, non vais a pensar. Se chegou Isal Iglesias, moi ben, pareceme genial, e José dinos saludos desde Oleiros. Non sei que Oleiros, porque en Galicia hai oleiros nas 4 provincias, pero bueno, seas de onde seas, moi benvido. Hola, Nusca, cando hai que plantar las acelgas para que non se salgan? Cando hai que plantar as acelgas para que non se salgan? Quererásme dicir, Mari, para que non grelen, que non vayan a espijar, que non boten... Mira, xa non é tanto, a ver, que unha planta como a selga ou espinaca, se non é da tetragonia, se é espinaca normal, ou unha lechuga, por exemplo, que non se vayan a grelo rápido, non é tanto cando plantalas, senón é que lle interfiere moitísimas cousas. Mirade, unha acelga, por exemplo, ti cómprala e dixéronche que é mellor plantala en menguante ou en nova, que para min son as mellores lunas para plantar este tipo de cousas para que non grelen rápido. Pero, aínda que a plantes cando eu che diga, non é iso, e xa está, non é tan matemático, non é tan cuadriculado. Ti tela que intentar plantar na menguante. Eso, o sea, outras plantas estamos falando. Pero, si quen a sementou ou se a quere sementar, a sementa ca luna crecendo, cando vai a luna collendo forza, que lle pasa toda a luna chea por encima. Esa planta pode facer un estalotado, o sea, fai como un estirado e crece moito aéreamente e non lle crece ben a raíz. É unha planta que non vai equilibrada o seu sistema radicular e máis o seu sistema foliar. E ten que ir equilibrado, o sea, non é interesante para nada que ningunha planta, creza moi rápido, porque ti vela crecer o que son as follas, pero o sistema radicular ao mellor non está crecendo adecuadamente, porque está dando moita energía á luz da luna, e sobre todo cando son as noites moi claras, a planta sigue como crecendo no día e máis na noite, colle como máis forza, e non é bo que vaya crecendo así tan rápido, porque despois cando fagas o trasplante e as raíces empecen a botar raíz, a planta entende que xa fixo o seu ciclo e pode che grelar igual, aínda que fagas o trasplante en luna menguante, co devalo da luna, cando vai cara abaixo, ou en nova. A luna nova é interesante para plantar todo. Non hai cousa que non lle vaya ben plantada en luna nova. E despois tamén hai outra cousa que hai que ter en conta. Non é só cando a semento e cando fago o trasplante. É que unha planta como a selga pode che durar pois ben 6, 7, 8 meses, 9 tamén che pode durar. A selga vanselle quitando as follas de fora. Eu non se me ocurre nunca na vida cortar unha selga así para comela. Quítolle follas, tamén o fago cas lechugas, con calquera lechuga, pero podeche durar eso. Imagínate que a ben vaiche a durar a selga 8 meses ou 9 e despois grela porque é o seu ciclo natural. Pero claro, ti sementástela ben, como eu che dixe, non en luna nova ou en luna con devalo menguante. E fixese o trasplante tamén en devalo ao mes seguinte, o sea, na seguinte luna, o sea, aos 22 días, non? Coa luna en devalo, con luna nova, fixestes o trasplante, pero non coidastes esa planta e resulta ou venlle mal tempo ou venlle uns días de calor cando é chiquitina, e non regastes porque como a planta ainda é nova ou o que sea, non a coidastes. Ti date conta que esa planta vai a quedar así pequena porque non lle foi
bo o tempo cando fixestes o trasplante, fixo unha sequía tremenda, botou uns días sin calor e quedou como adormilada e non creceu eses días, e ao mellor botou un mes ou dous así de chiquitina. Despois sí, acordouche de ir a regar, coídala, régala e falle calor e a planta crece. Pero a planta xa ten 2 meses máis, o sea, ten un mes desde que a sementastes, os 2 meses que botou quedando así de pequena é que non a coidastes adecuadamente, pero xa ten 3 meses, xa está na mitad da súa vida, só lle quedan 2 meses máis e xa empeza a grelar. Entón, o de que grele unha selga ou unha lechuga non é tanto como cando a plantas ou cando as sementas ou cando faz o trasplante, como a coidas. Pensa que é unha planta que ten un ciclo de vida corto, que non é como, non sei, un repolo de 9 meses ou como non sei, ten un ciclo de vida e acábase. E se vai a durar 6 meses, se é un tipo de selga que ten un ciclo de vida de 6 meses, a mitad da vida pasou intentando crecer. Entón, hai que coidar sempre, non só fiarse de que a plantaste ou a sementaste en unha luna boa. Rosalía, arriba los 3 puntitos a la derecha, vale, dacelle me gusta, Hola, Nusca, esta semana estuvemos xuntas. ¡Ah, que guai! Por Lugo, son María José, un saludo e un abrazo a Lolo. Pois, María José, un saludo tamén para ti. Esta semana, botina, toda a semana fun para Lugo, quedinme ali, dando un curso grande de horta, depois de hortelar, toda a semana ali, 4 horas ao día, toda a mañá, hasta as 2 da tarde, Dios, salíamos dali con fame negra, Dios mío. Estuve moi a gusto nun sitio super bonito, bueno, pois xa poñerei así algún vídeo resumen, porque estuvo moi ben, unha xente majísima, un curso chulísimo, no medio da clase paraban e facían o café, bueno, pois había que tomar o café, bueno, pois majísimos, majísimos, é un sitio bonitísimo. No paseo do Río Rato, así con Vico. Aquí desde Portugal, aquí o tempo está a hacer mucho calor para esta estación do ano. Aquí temos un dito que dimos marzo tolo, pode cantar o sol e chover ao día máis á noite, o sea, cambia de unha hora para outra, pero en abril aguas mil, tamén ven dicindo mismo que en abril podemos ter chuvia máis cantar o sol, un día sí e un día non, pero é que despois temos maio, que tamén lle chamamos maio tolo, e maio tolo tamén pode chover ou cantar o sol ou facer todo ao mesmo tempo, e de feito temos outro refrán que di, hasta o 40 de maio non quites capa nin sallo, porque aínda vella queima o tallo, anque sexa de carballo. E o 40 de maio é o 10 de junio, o sea que hasta junio o tempo está así como tolo. Hola, feliz domingo, plantín cebolas, 300, para toda a parroquia. Xa están con erva, teño que limpalas 2 ou 3 veces. Que fago coa erva? Boto no composteiro ou deixo-a na terra? Mira, non sei cando as plantastes, pero se xa teñen moita erva como para ter que cavalas, non fixestes unha boa cava. O sea, eu para plantar as cebolas ou é no bancal, que xa me aseguro de que aí non hai ervas pois de raíces profundas porque os manteño eu a raya. Pero se as planto na terra, as cebolas hai que cavar á mesa, non se poden plantar só pelando superficialmente as plantas porque pode haber raíces que rebrotan que son potentes, fuertes, raíces moi fuertes. Entón, había que cavar á mesa para que polo menos nun mes e medio non teñas que andar no tallo das cebolas para nada, e menos para arrancar ervas. Pero bueno, que faz cas ervas? Mira, eu son das que dixo sempre, que ervas malas ca palma dunha man, as podo contar. O brixo, a tintorera, o té canario, as silveiras, se están no terreno de cultivo, se non, tampouco non son para tanto, e os fieitos, tamén se tes unha fieiteira, porque non deixan medrar nada máis. O resto das plantas, para min, non son malas. Son ervas
que están facendo o seu traballo. Pero claro está que non poden impedir o crecemento natural da cebola e do bulbo da cebola. Entón, claro que temos que limpar o tallo. Pero esas ervas son perfectas para botar á composteira. Non van a nacer. Tens que estar botando nunha composteira, tense que retroalimentar continuamente, hai que estar continuamente todos os días a botar de materia encima, todos os días. E as ervas que sacas nun tallo que me supoño que non será nin brixos, nin té verde, nin cicuta, nin tintorera, supoño que esas ervas non son, claro que as podes botar á composteira. E máis, debes botalas á composteira, aínda que a raíz con un pouquiño de terra e con bichiños tamén van ben. A composteira vai a comer todo, e todo lle vale. Tamén poderías deixala na terra, pero non entendo ben o que me estás contando, porque claro, se xa están plantadas, as cebolas nas podes deixar, arrancalas e deixalas ali, porque che poden volver a prender. Entón, non, claro, no tallo non as podes deixar, ali non, no tallo non. Se aínda non plantaras as cebolas e cavaras á mesa, no fondo do rego, boca abaixo, podense poñer as ervas. Teño dous ou tres vídeos con miña nai cavando a mesa e enseñándovos como se cava a mesa, porque é unha maneira de cavar moi respetuosa co medio, porque faz os regos non tan fondos como un arado ou con un trator ou así, porque iso voltea demasiado a terra, acábala matando, porque os microorganismos teñen que vivir na capa de terra na que están vivindo. Se lle damos a volta, matamos todo. Matamos os profundos, que son anaeróbicos, e matamos os da superficie, que son aeróbicos, e que necesitan oxígeno para vivir, igual que nós. Se lle damos a volta e os metemos para o fondo, afogan, morren. Entón, o de cavar á mesa é moi boa opción. Así que, se non sabedes do que vos falo, cavar á mesa, tendes que ir despois, cando acabo o directo, e mirar. Poñedes na lupa buscadora, poñedes Nusca, porque senón YouTube ao mellor non vos lo encontra, pero poñedes Nusca cavar á mesa, xa vos leva, e xa vos enseño eu como se cava á mesa. Por favor, para non olvidarse de darle a like, acostumbrarse a seguir este orden. A mí Adela, me parece maravilloso. Non sei que orden dis, pero encántame, primeiro conectarse, é o primeiro. Segundo, darle al dedinho arriba e logo disfrutar del directo. A min pareceme que é a mellor opción, é o mellor orden a seguir. Este que vos di Adela, pareceme maravilloso. Mirade, ter un canal de YouTube e subir contenido implica moito traballo, moito tempo pola parte dos que o facemos, moitísimo tempo. E ás veces non hai tanto tempo, non, nin tantas horas. Bueno, pois un canal destes de YouTube, sobre todo se se chega aos 100.000, que estamos en 58.000 e pico, pero se chegamos aos 100.000, claro, este é como un canal de televisión, pero é meu. Entón, se despois Coca-Cola, por exemplo, quer poñer unha propaganda, un anuncio no medio dun vídeo meu, que só están facendo, pero bueno, non me pagan tanto como para dedicarme a isto. Pero se o poñen, cantos máis seguidores tes, máis me van a pagar en porcentaje, porque YouTube tamén ganan todos, pero a min tamén me dan un porcentaje do que ten que pagar Coca-Cola para meter ese anuncio no medio do meu vídeo no meu canal. Esa é a maneira de que os creadores de contenido moneticemos o noso canal. Igual que Telecinco, que Antena 3 e calquera outro canal. Vos, cando vedes unha película en Antena 3 e cortanvos a película para metervos un anuncio, ese anunciante estalle pagando ao dono da película. É máis o dono da cadena, máis o dono da Antena, bueno, todos cobran, non, dese anuncio, pero é para que o entendades. A vos non vos van a cobrar nada por seguirme, por darlle o like,
por compartir, por... Non vos van a cobrar nada. Quen pagas é Coca-Cola. Cando vos cortan o vídeo, que eu sei que fastidia, pero cando vos cortan o vídeo para metervos unha propaganda, non saltedes, home, miradio, que eses son os que me dan un céntimo porque vos o besades. Bueno, seguimos. Pero gústame moito como pensa Adela, O sea, pareceme genial. Boas tardes desde Baleira. Son Julia. E onde é Baleira? Non sei onde é Baleira. De feito, nunca escoitín ese nombre. Bueno, é que me estou dando conta de que vou andando polo mundo cando vou a dar cursos ou charlas ou así, e os nombres dos sitios, digo, Rechispa Negra, parece que eu non son da terra, Dios mío, na miña vida escoitín ese sitio. Ou cando me chaman para facer unha charla ou así, digo, mi madre, chámame deste concello e non sabía nin que existía ese nombre, o sea que temos unha de nombres e a nós con os todos. Que rica está a infusión. Hola, desde o Galiñeiro, que como estades todos? Afillados? Non sei se están aquí os afillados, ainda te digo, o sea, a ver, deditos arriba, que non custa nada, non olvidar darlle o like, por favor, facedelle caso a todas, a presidenta Nieves e as secretarias, todas, a Pura, a Adela, facedelle caso, dadelle o like para arriba. Hola, desde Portugal, que tal, Nelson Cardoso? Que tal están todos? Como van esas hortiñas? Como van as hortiñas dos afillados? Mira, a nosa afillada Carliña plantou hoxe, que, bueno, contimos que vímonos, conocémonos, démonos un bico, e ela trúxome unhas plantiñas que plantara ela, e eu livinlle unhas sementes de lentellas dos 7 anos. Plantounas hoxe, ou onte. Bueno, xa fixeron a estrutura para que jadearan e tal, e xa ten, o sea, ten a horta bonitísima. Non sei o resto dos afillados e das afilladas. Moi ben falado, Adela, ves como tal sabe. Oleiros, ao lado da Coruña, porque nós temos aquí tamén un Oleiros, bueno, estamos na Coruña tamén, pero do concello de Ribeira, chamase Oleiros tamén, así que na Coruña tamén hai. Moi boas tardes, Nusca. Hola, Nusca. Hola, Gracia, que tal? Chegastes, Moi boa tarde, benvida. Hola, Nusca, este ano vou a plantar pepino. Ahora xa hai que especificar pepino melón ou pepino limón. Compraste desa, porque hai que ir a Amazon, se lle vou dicir a María da Sementeira de Carballosa, que ten unha tienda de plantas, é unha tienda agraria onde vende piensos e esas cousas, jaliñas, é peor que a min, para as plantas. Entón se lle vou dicir, María, existe pepino limón, vai comprando pepino limón, xa falaremos del no canal. Ola, Neus, que este ano vou a plantar pepino, comprei o pepino holandés. Que tal é? Tes no teu canal algo sobre o pepino? Teño moitos vídeos, Gloria, sobre o pepino, porque teño como tratar o pepino, como entutorar o pepino, e sobre todo do pepino melón. Pero non sei a que lle chamas ti pepino holandés. Pepino holandés, porque como pode ter miles de... xa sei cal é. Sí, xa sei, sabedes todos cal é, O sea, holandés, pero plantas aquí, en Huelva, en Almería, en Granada, e así, plantase moito. Este que é así largo, que é moi largo, a mí non me gusta, non me acaba de gustar, pero sí que é un pepino que é bastante largo e normalmente ven como plastificado de un en un, non sei se vos dades conta, e vende nomais como bio ou ecológico que o outro, lo que non, que che ven a granel. E mire, sin embargo, aquí estou dicindo que a súa piel é lisa, é verdad, é suave, pero ten un sabor suave.
é que ten baixa amargura. E, sin embargo, eu, cando cumprín para probar, cumprín o que é o pepino, o sea, cumprín o pepino, porque a mí encantan os pepinos de todo tipo, pinos encurtidos, pepino natural ou unha ensalada con masán e pepino, encántame, o sea, para min é moi rico, sabroso, non? Pero cumprín un destes para probar, e ao mellor gustame máis que o outro e nunca o plantín, pero non me gustou o sabor precisamente porque me amargaba máis que o normal, o que ten as espiñiñas por fora. Pero aquí agora dime que que non amarga tanto, que é moito máis suave, que cómese sin necesidade de pelar. Jode, o outro tamén. Non hai que pelar o pepino, non hai que pelalo, ningún. Ves, pero supón aquí, se cultiva mucho en Almería, España, está adaptado a invernadero, variedades para o inverno e para o verán. Pero para invernadero, pero hai variedade de inverno. Pois isto non o sabía. E mira, ves, mira, pon, por iso vos digo eu que sempre que o vino envolveito en plástico, individualmente, cerrado como o vacío, e generalmente envuelto en plástico para proteger su piel fina e alargar su vida útil. Debe de ter unha piel moitísimo máis fina que a outra, por iso se fai así, que se envasa, pero que o outro tamén ten a piel moi fina, é o calabasín, tamén ten a piel fina e non se envasa, pero bueno, que non o probín a plantar, pero tiña os aqueles bloqueados. Y los seguidores somos los que más ganamos con tus fenomenales consejos. Pois, gracias, Adela. Pois mira, si cada un dos que estades aquí, que son de 193 personas, conseguides esta noite que unha persona me siga, cada un de vos consigue unha persona, antes da noite ou antes de mañán ou de pasado mañán, tería 200 seguidores máis. É así de fácil, 200, que no canal de YouTube creo que vou, non sei, pero unha media de 10 seguidores por día. Non é moito, moi lento. Pero si todos insistides en que alguén mira esta tola de la colina, Sigia, veña dediños arriba. Xa che podían pagar a ti o mesmo que os anuncios da televisión? Sí, no, en YouTube non vai así. Pero bueno, ojalá, pero non. El domingo pasado non sabías onde era Viascón, concello de Cerdedo, Cotobade. Hai cantidad de sitios que non conocemos, estou totalmente de acordo, o sea, e agora mismo, mira que suelo ter memoria si fago fincapé en unha cousa que non conozco. E agora mismo estou lendo este mensaje e non me acordo nin do nombre, o sea, que nin me sona, o sea, acabas de dicirme que non sabía o domingo pasado onde era Viascón, e realmente que nin me sona ahora mismo, o sea, home, sí, claro, disme que é en Cotobade, sí, pero que va. Hai moitísimos sitios que non sabemos. Para que cultivos se poden botar os pozos de café e a cales non? Mira, Carmen Castro, non hai ningún tipo de cultivo ao que non lle poidas botar pozos de café. Cultivo, por exemplo, as suculentas non deberías, porque o café contén bastante porcentaje de nitrógeno, non? Fósforo, potasio e calcio, en moitísimo menor cantidad. Pero, por exemplo, o pozo de café ti podes botar a toda a horta, aos céspes incluso, para que che medre un pouquiño mellor a erva. Eu, de feito, hai unha época no ano, aí sobre noviembre, diciembre, enero, febrero, que empezo a xuntar borra de café, pídolla nun bar ou en dous e vou na xuntando en capachos, hai na que sacar da bolsa que che dan, airealo para que non colla mos, para que estea ben e que non pudra, non? Que respire. E despois, cando empeza a deixar de chover, botollo a toda a horta, a todo, a frutales, a todo. O sea, o aporte de nitrógeno que lle vai a dar non é nada excesivo como para dicir fixen un abono extra de nitrógeno, pero mal non lle fai. A que lle fai mal? O nitrógeno axuda como a que as raíces
empecen a aumentar de tamaño e que a planta creza máis vigorosamente. A que non lle vai ben? Pois a plantas que crezan moi lentamente. Non podes aportarlle nitrógeno a unha suculenta ou a un cactus, porque tanto a suculenta como o cactus teñen un crecemento moi lento, moi lento. O sea, hai algún tipo de suculenta ou de cactus que deste tamaño son este ano e dentro dun ano medraron solo así, é moi lento, co cal, pero nutrientes elas collen igual, é un pouquiño de agua, van absorbendo cousas, pero se ti lle botas pozos de café cando plantas unha suculenta, está absorbendo demasiado nitrógeno, fósforo, non lle senta ben, porque non ten o crecimento, non vai a desarrollar as raíces, nin vai a desarrollar as follas, que vai a facer pudrir, non por exceso de agua, sino por un exceso de nutrientes. Entón, sacando suculentas, unha vez ao ano, podes lle botar borra de café a toda a horta. Ollo, non toneladas, non puñados. A borra de café, cando che dan, normalmente van a dar ca forma da máquina, non? De apretaren a máquina e cando sacuden cai a boliña esa de café. Iso hai no que desfacer, ten que respirar. Pois telo aí acumulado, non? Pois un mes ou 2 meses que respire para non botar café, digamos, non? E deixalo aí como madurar un par de meses. Non é que faga fermentación, pero fai unha respiración. Madura, mellor é. E despois, cando o vas botar, telo que aplicar como se fora neviña de col, como se estuveras sementando rabisas ou grelos, sabes? Como así. Por todo. E pode cheirar a café un par de días a horta toda, pero nada que co rocío da noite ou cunha chuvia non se acabe. Non é ningún mal. Pepino limón, como é? Inés, é pera melón. Inés, pura dolo, non chegaste só ao principio, pero hubo unha persona aquí que nos falou dunha nova adquisición que se chama pepino limón. Funo mirar a internet, é un tipo de curcubitácea, o sea, pertenecente á mesma familia que a sandía, o melón, pepino, calabacín. É totalmente diferente ao pepino melón, porque o pepino melón é de solanácea, é un arbusto perenne, e o pepino limón é caduco, hai no que plantar cada ano, así que si temos en tareas pendientes probar pepino limón, preparádevos, xa lle digo aos viveiros, señores e señoras de viveiros, prepárense para comprar pepino limón, que si me gusta. A ver, busco madrina e padrino, soy de Vigo e cumplo años en el... Susanita, pero ti non tes 8 anos, Hombre, así non. Porque queres nentellas, non? Xa. As cebolas estánme morrendo, teñen uns gusanos, uns gusanos blancos nas raíces e no tallo, que podo facer? Arrancalas. Podesme mandar á radio a foto dos gusanos? Ben, pero ben, manda 500 fotos aínda que sea, que mas van a mandar todas. Quero velo. Mira, estou pensando, que claro, quero ver o gusano, porque senón vou falar por falar, pero según a forma que teño o gusano. Podesme explicar como é o gusano, Celi? Volve a escribir, explícame como é. Non só o blanco, o sea, é blanco gordiño como en segmentos, como se fora un Michelin. Está segmentado, ou é blanco como que non acabas de ver ben onde é a cabeza e onde é o cu. É como unha cousa, como se tuvera dúas puntas de alfiler nun lado e no outro, e non pasa de 3 milímetros. É como cilíndrico, non segmentado. Gustaríame velo, podesme mandar as fotos á radio, pero se me pode explicar como é, podo che dicir tamén de que estamos falando, pode ser, O domingo pasado alguén comentou que a infusión de ortiga servía para poñerle ao pelo. Non infusión, é máis ben unha decocción.
E a miña pregunta é se despois hai que aclaralo. Non tes por que aclaralo, pero tanto de ortiga como de hedra é máis para pelos oscuros, iso tamén xa xo dixo, non é para pelos claros, e para iso é mellor a camomila, a infusión de manzanilla, que che vai axudar a suavizalo e tal, pero para pelos oscuros mellor a de ortiga. Esos likes, ahora puedes hablar del cultivo de la berenjena, porfa, gracias. Necesito que me fagas unha pregunta máis concreta, porque o directo só dura unha hora, e o cultivo da berenjena podía botar falando moito dela. A ver, é un tipo de solanácea, como o seu nombre propio indica, solanácea, se hace con sol, necesita mínimo 8 horas de sol diarias. Bueno, mínimo 6 de sol diarias. Non vale de nada adiantar o plantío de unha berenjena se na túa zona non está facendo 5 ou 6 horas de sol ao día. Non vale de nada porque a planta vai a quedar raquítica, pequena, chiquita e non vai a desarrollar, ben? Necesita calor porque é da familia das solanáceas. Se hacen con sol. Su propio nombre lo indica. Que máis? É moi importante un aporte de calcio extra no plantío e un bo aporte tamén de humus ou de compost ben maduro, porque é unha planta que necesita moito nutriente, porque é unha planta das máis exigentes en nutrientes que hai, xunto co tomate e co pimento. Necesita aportes de alimento. É unha planta que necesita estar en terra húmeda, nunca encharcada nunca, pero necesita que a terra estea húmeda e polo menos cada 10 días ou así necesita un riego profundo, generoso, para que as raíces profundicen. Se non as raíces quedan na parte de arriba e aí non se vai a alimentar. Que máis? É unha planta que ten un porte, pode chegar a ter un porte de 1 metro de altura, nas mellores condicións estou falando, senón pois 80, 70 centímetros, ben? É como 50, 60 de diámetro. Non podes plantala moi achegada a outra. Tela que separar mínimo medio metro da outra berenjena. Que máis? Hai na violeta, hai na blanca rayada, hai na unha asiática que a min me encanta, que é larga, estirada e super tierna, a súa piel non ten amargor ningún, está genial, moi productiva, e non debería de necesitar un tutor para guiar, pero como suele coller moito peso, sí que estaría ben pois un tutor e axudarlle amarrándoa. Vamos a ver. Basándome en un vídeo tuyo, a las suculentas no se les debe poner café porque se aceleran con la cafeína y pasan a ser sucurrápidas. Ese é outro vídeo, pero tamén ten toda a razón, Labor, toda a razón, porque foi un dos meus primeiros vídeos que fixen cando empecín a estar en redes, e foi ese que, Dios, disparouse. É verdad, que a cafeína volvense sucurrápidas. Recomendo vos tamén ir a mirar, se queredes, ese vídeo cando acabo directo. Aquí todo o mundo quietiño, dándolle ao like, os que chegades agora, pero aquí todo o mundo quieto, pero cando acabo poñedes Nusca sucurrápidas e idelo a mirar, por se non o vistedes. É como o gusano da fruta. Celi, non me dixestes nada. Nada de nada. Non sabedes. Eu, cando me falades dun gusano da fruta, eu sei distinguir, pois, non sei, ben perfectamente 7 gusanos da fruta. Pero se non me explicas como é o gusano que estás vendo, non sei de que me estás falando, porque os gusanos da fruta, hai moitos tipos de gusanos da fruta. Podemos estar falando do gusano
da mosca Ceratitis capitata, e de fruta, podemos estar falando da Xidia pomonella ou da Xidia capitata, que é unha polilla, e o seu gusano non ten nada que ver ca Ceratitis capitata, porque é un gusano xa máis gordo, segmentado, xa non é blanco, é segmentado, e estamos falando tamén da fruta. E ti, cando me falas do gusano do coleiro, pode ser da mosca do coleiro, pode ser dunha polilla, pode ser dunha mariposilla. Entón, que sea como o da fruta, non me dixo nada outra vez, porque o gusano da fruta hai un que é blanco, hai outro que é pequeniño como de 3 milímetros, hai outro que pode chegar a medir ben 3 centímetros, hai algún que é como veis, hai outro que este é dunha polilla xa gorda nocturna, que, bueno, suele estar máis nas masáns, pero que ten un gusano dentro gris, e pódese parecer moito a un gusano da col, que tamén está na raíz e que come a raíz. É moi difícil para min, de verdad, intentar adivinar que é o que vos vedes, se non o vexo, porque falades como en general, como se fora a verdade absoluta, non é. Para mí é complicadísimo que me dixas, teño un gusano nas coles moi parecido ao gusano da fruta. Hai miles, e aquí na nosa terra, e agora neste tempo, estoume centrando en polo menos, non sei, 4 gusanos diferentes, ou 5. Foto, Celi, e senón, máis explicacións. Vamos alá. Vuelvo a verlo luego cando termine el directo. Un vídeo, me supoño que sí. Hola, son de Portugal, eu sigo-a, adoro ver os seus vídeos e aprendo moito. Moitísimas gracias, Alexandra Fernández, bienvenida ao meu canal, e encantada de que esteas aquí comigo. Mirad unha cousa que vou pedir un cacho de campo de fútbol. Balaídos para as plantas, para as novas adquisicións, pois non me parece mala idea. Ímolos achar entre todas e deixamos balaídos cheo de plantas. Mira ti que estaba acordando que cando empecín aquí en internet, e sobre todo aquí en YouTube, iba, non sei, por 10.000, 20.000 seguidores e tal, dixía, joder, que cousa máis rara, por que non entro en Portugal? Tiña xa seguidores, pois, de España, de todos os rincóns de España, xente de Francia, bueno, de Europa, varias persoas, xente que malamente me entendía, ou persoas de España que estaban vivindo ali, non? Sobre todo gallegos, bueno, pero de calquera sitio de España que vivía ali. Tiña xente tamén de Estados Unidos, porque eran, pois, fillos de migrantes ou xente daqui que está traballando alá. Despois tiña tamén xente de países como Sudamérica, non? Argentina, Ecuador, Bolivia, Perú, Buenos Aires, Colombia. E dixi eu, que pasa en Portugal? Ao principio dixi eu, pero como non teño a nadie de Portugal? Porque eu podo mirar como unha especie de baremos de onde a xente, donde me siguen, de que países do mundo, non vai che dando como un listado de que porcentaje me sigue de cada país. Portugal nin salía nas miñas estadísticas do canal, non salía. E un día dixérame unha persona de Portugal, que, por certo, doume pena porque me falaba moitísimo, estaba sempre nos directos, e de repente deixou de falar. Me imagino que pasou algo. Era unha persona que ademais me escribía uns textos enormes, bonitísimos, falándome, bueno, pois eso, do que lle gustaba o canal, incluso me dicía que el poñía os meus vídeos como exemplo porque tiñan como unha asociación de cultivos, e ele era como director, e poñía os meus vídeos, entón todo o mundo seguía. De repente desapareceu. Quero pensar que ao mellor está ben e que está en outro sitio onde non hai internet. Pero el explicoume que en Portugal era máis difícil entrar con vídeos, ou sea, unha persona, por culpa de que en Portugal
hai moita costumbre de ver os vídeos en inglés, iso foi o que me dixo, e os subtitulados, pero inglés, o sea, que era un idioma que usaban bastante. Entón, claro, dixía eu, joder, pero que os meus son en gallego, e o gallego e o portugués son moi parecidos, o sea, non terías que ter problema ningún en entenderme. Bueno, e os castelán falantes tampouco terían que ter problema en entenderme, porque ven todo do latín e non son as mesmas falas, con modificacións, pero son as mesmas falas. Pero dixérame así, eu penso que foi el o precursor de que eu pudera entrar en Portugal daquela, porque me dixo, non te preocupes, eu conoso xente en Portugal, vou empezar a falarlle de ti, dos vídeos e tal, porque lle gustaba moito o canal. É verdad que a partir de que ele empezara a facer algo, despois foi como unha mecha, non? De que entrín en Portugal con ese primeiro empuje, pois sí que empezou, non? Despois é un de boca a boca, non? Calquera persona de Portugal que me vexa ou me siga e lle guste, pois falalle a esta outra ou compártelle un vídeo, esa outra persona mira o vídeo, gustalle, quédase ou non se queda, pero é a maneira como de ir arando, non? Territorio, expandindo. Daume pena, non? Deixoume de falar esa persona. A verdade que non me acordo como se chamaba. Creo que era David. Non era David, non. Tiña un nombre como raro non, Lador, por exemplo, non? Pois tiña unha cousa así que non tiña como un significado, ou tiña significado para el, por suposto, pero depois era... A ver, hame de acordar, porque os mensajes han de estar aí, pero non me acordo, a ver se busco un tal. Madre mía, que mande xente xa dicindo chao. Teño entendido que a luna menguante, todo o que grela, lechuga, verdura, allos, etc., así entendo eu os semilleiros. Non entendo, a ver. Teño entendido que a luna menguante, todo o que grela, lechuga, verdura, allos, así entendo eu os semilleros. O sea, ti queres dicir, Nieves, que ti entendes que os semilleros hai nos que facer en menguante, de todo o que grela. Eu añado máis, non só eso, o día seguinte da luna chea, o día seguinte a luna se empeza a entrar en devalo, en decadencia, devalúase, entra en menguante, non chega aínda ao menguante porque lle leva unha semana chegar a menguante, pero baixa, ao día seguinte de luna chea empeza a menguar. Co cal xa podes facer semilleiro, pero non das cousas que grelan. Eu son partidaria, pero isto é unha maneira miña de pensar pola miña experiencia, calquera cousa que plantes en luna en devalo, en luna decaendo, devalando, empezando a menguar, vai a ir ben, porque vai a ir despacio, ninguén a vai a apurar, vai a entrar o devalo da luna, vai a estar pouquiño a pouco. Despois da luna entra en cuarto, en decreciente, en menguante, decrecer, menguar, ir a menos, e xa ten outra semana máis, xa vamos con 2 semanas, e depois entra en luna nova, e cando entra en luna nova, ten outra semana máis de respiro, o sea, a luna nova si, depois empeza a crecer, pero xa son 3 semanas que as sementes van a ir pouquiño a pouco, sin crecer, non fai falta apurar nada, o sea, eu son partidaria de que se non sabes en que luna plantar, non sei que non sei canto, céntrate en que ao día seguinte da luna chea, a luna empeza a menguar, calquera día desa semana é bo para empezar a semillar, se non sabes cando, aí, e despois entramos en modo sibarita, que xa podemos ir como facendo puntilliña, isto aquí, porque isto, porque isto, pero terei que facer un vídeo tamén desto, teño pendentes moitos vídeos, ojalá chegáramos a 100.000 suscriptores e pudera cobrar como para dedicarlle máis tempo ao canal, menos tempo ter que andar a traballar fora da casa, claro. Se ganara xa bastante co canal, dedicaríalle máis tempo, pero agora non gano, entón teño que ganar os cartos fora da casa, que na miña casa cómese como na vosa.
hai que pagar o gasoil como na vosa. Entón, pois, temos que seguir esperando. Outra pregunta, escoitei en varios vídeos que a auga oxigenada disolta en auga funciona ben contra... Mira, Begoña, a min cando me preguntes algo, pregúntame, pero eu non vou a desmentir o traballo de ninguén. Non farei eso nunca de botarlle, o sea, porque queimo. Ti solo proba, o sea, unha mentira dita moitas veces non se convirte en verdad. Nunca. Pero convírtese na verdad absoluta porque somos como borregos e vamos así. Ti pensa, aínda que a dilúes en agua, pode funcionar para hongos dos pés que teñas nas uñas, pie de atleta, que collestes hongos na piscina ou así. Hai outras cousas millores, pero ti colle auga oxigenada, molla o pelo, dilúe a auga oxigenada en agua, bota no pelo, sendo morena como a min, e ponte un día ao sol. Un día inteiro, ao sol. E á noite disme que pasou nese pelo. Agora ti dime, non fagas a proba, se che digo que o queimas. Agora ti dime o que pode facer en unha planta, que está todo o día ao sol, todos os días ao sol. Esperamos che para a semana que ven. Pois aquí estarei para a semana que ven. Eu espero chegar a 60.000 suscriptores porque vos deixo a tarea pendiente de que vades a atopar cada unha de vós un suscriptor máis para o meu canal. Son des 213 personas, son 200 máis que vades a encontrar esta semana. Tarea pendiente, vamos a poñer tarea. Xa que vos me poñedes tarea aquí, eu poño vos tarea tamén para a semana que ven. Así que convencíchesme. Non trato de convencer. E non quero, Begoña, que lle vayas dicir a esa persona díxonos que eso non é verdad. Non quero que fagas eso porque se ela o vende, pois haberá quen o compre e está ganándose a vida tamén. Ti pensas solo nas consecuencias, e nada máis. Un bico de... pois sí que estaba a nosa afillada aquí. Hola, Carliña. Oxe, estabas aquí e non che vin. Ai, que bonito mensaje este. Hasta a próxima. Feliz semana. Alicia Fariña, que tamén estaba aquí. Ai, normalmente a xente está aí e está nada máis que escoitar. Sondes moi curuxas, Estades moito a escubichar. Bueno, pois eso, se te entiende sin falar galego e además a mí me gusta escuchar el galego. Hola desde CLM. ¿Dónde é CLM? Ahora no caigo. Ahora no caigo. Aguriño, Pilar, ata a semana que ven, con si, con sa, biquiños. Portádevos ben. Vémonos para a semana que ven, domingo, aquí todo o mundo, á mesma hora.